parte da Xunta de Galicia unha estrada que é fundamental para o tráfico, sobre todo pesado, pero tamén de vehículos, que é a O533, que une a comarca de Valdeorras coa Cabudiña, a Nacional 120, ca 525 na A52. É dicir, esa estrada, aparte de que é unha estrada que sirve de nudo de toda o Oriente Ourensán, que é fundamental nese aspecto, pero tamén para comunicar non solamente a zona de Valdeorras, senón tamén o Bierzo, a estación de AVE, pero tamén o noso país vecino, Portugal, todas as mercadorías na zona, todo o que vai cara a Portugal, vai por esa estrada. Entón, estamos falando dunha estrada que ten unha problemática moi grande, sobre todo porque é unha estrada de montaña con moi poucas zonas de adiantamento, moi sinuosa, e relantízase, aparte de facer a travesía de Viana, que son 3 km. Entón, esa estrada dentro do BNG xa o levamos numerosas veces ao Parlamento con modificacións orzamentarias todos os anos, ano tras ano, para que se meteran partidas para modificar o trazado desa estrada e se ampliaran os vehículos lentos para poder ter zonas de adiantamento, e ano tras ano iban dando largas, e foron dando largas, e así desde o Partido Popular dicindo que sí, e dando largas. Bueno, por fin, este ano parecía que se poñía a funcionar. Claro, chegou a época preelectoral, falaron de que se iba a facer, tal, chegou 6 meses que se daban de plazo para elaborar o proxecto, e acabaron os 6 meses e volven a dar largas. Entón, nós presentamos unha iniciativa no Parlamento Galego que fundamentalmente era para comprometer a Xunta de Galicia a que esas largas acabaran, e que houbera uns plazos determinados para comezar. Esa proposta que lanzamos no Parlamento Galego, de alguna forma recolleuse o guante por parte do grupo do Partido Popular e do PSOE, ou unha aprobación por unanimidade desa proposta, e que fundamentalmente esa proposta é que xa empeza a poñer plazos, e dende logo o fundamental é que xa se compromete no Parlamento a que haxa unha partida orzamentaria específica para esa estrada nos orzamentos do ano 25.